Na confraría de Vilanova, como noutras da zona, chove sobre mollado. Dende o Pósito levan anos advertindo que o sector está a morrer, pero desta volta as malas condicións meteorolóxicas que padecen dende hai meses, xunto co alivio dos encoros, pintan o seu futuro aínda máis negro. Marisco se colle con palas, está todo amontonado, moito morto, hai algún calengo de fora. E claro, a situación xa digo, como estou dicindo sempre, xa estaba mal e agora é crítica. Hoxe están en grupos intentando salvar o que poden, o biólogo noso tamén está a pé de playa mirando como está a situación. En Vilanova as zonas máis críticas son o Esteiro e Ariño, onde nos últimos días o marisco morto amontoase na area. O patrón explica que non se salva nin o marisqueo a pé nin a frote, afectando a todas as especies. A japónica, que é a máis dura, que aguantaba tanto, todo ten o seu límite. Estalle chovendo agua dulce, como vos vedes, non para, e claro, a situación é a que é. A flote foron mirar un buzo e díxonos, a situación tende a chunga, marisco morto, morreu na valla, morreu o longueirón, o sea, a meixa que vese por arriba, o sea, a situación está abarcando todo. O patrón maior lembra que na confraría de Vilanova xa tomaron medidas nos últimos anos para ir capeando o temporal, pero di ver unha situación cada vez peor, mesmo abre a porta a ter que despedir algún dos 13 traballadores do Pósito. Non nos gusta despedir a nadie. Xa digo, estamos apretando en todo, en limpiezas, apretando en moitas cousas e aguantámonos con pérdidas o ano pasado, este ano pérdidas, pero claro, a esperanza que temos é a ver se recupera, pero este ano non vamos a superar. Pide que a Xunta reaccione. Está ben as axudas, dentro do malo están ben, non é unha solución, son parches, están ben, porque a xente sin cartos non pode estar, pero as cofradías, nós non podemos manter 13 traballadores sin faturar. Deronnos o ano pasado 4.000 euros, outro ano 10.000, nós con iso que non facemos nada. O sea, vamos a ter que despedir as cofradías aos empleados todos. A administración debería axudar, certo que lle botan a man e que non digo que non, aos mariscadores, pero ten que ser o día a día, que non podemos estar esperando 4 meses, non podemos esperar 6 meses para que nos cheguen cartos. De momento as mariscadoras están a sementar de novo aquel marisco que se salvou a verse desta volta consegue sobrevivir.